as primeiras clases que se deron en galego na universidade déronas os do Seminario de Estudos Galegos. Filgueira Valverde ten un curso de Lingua e Literatura Galega feito en galego. Son as primeiras veces que se oía o galego na Universidade de Santiago. Esta empresa cultural ocupouse da lingua, ocupouse da xeografía, ocupouse da etnografía e ocupouse tamén da ciencia. Ao mesmo tempo, intentaron que a lingua vehicular para os seus traballos de investigación nas súas publicacións e na revista Arquivos fose en galego. E non só publicaban en galego, senón que as cartas que lle mandaban a outras institucións, as facturas, os albarás, as notas, as cartas, xa están redactadas en galego. É dicir, fan da lingua galega unha lingua normal, unha lingua administrativa e ao mesmo tempo unha lingua de cultura e de divulgación. Eu creo que esa incorporación do galego como unha totalidade é un dos grandes méritos deles.